Dos días, os seguimos comenzar nesta sesión a unidade 20. E con isto rematamos o temario de segundo de bacharelato, que é o segundo tema do sistema inmunitario, anomalías do sistema inmunitario. Entón, vades a ver que é unha lección bastante fácil e que nos vamos a centrar sobre todo no ciclo do VIH, do SIDA, vale? Que xa me parece, non sei se vos acordades, que en algún momento na clase eu vos puxen un vídeo sobre ese ciclo. Os acordades? En inglés era o vídeo, ou non, non vos acordades de nada. Bueno, non vos importa. Mañá xa o publico de novo o vídeo e o explicamos. Entón, bueno, situámonos todos na primeira pregunta. Mirade, o que vamos a falar ahora son de conceptos. Entón, vamos, fixadevos que o título do tema é anomalías do sistema inmunitario, é dicir, que problemas ten o sistema inmunitario. No tema da Zanove, todo era falar de linfocitos, de órganos linfoides, de reacción antíxeno-anticorpo, de resposta inflamatoria, de como funcionaba o noso sistema inmunitario. Pero resulta que ten problemas. Entón, un dos problemas é a autoinmunidade. Entón, primeiro, vos lo explico cas miñas palabras para que o entendades mellor. Autoinmunidade é cando o noso organismo ten un sistema inmunitario que se confunde e que, en vez de destruir pois, os antíxenos, está identificando estructuras que son nosas, que son do noso organismo, e se pensa que son antíxenos. Entón, se está produciendo aí un fallo. Hai moitas enfermedades autoimunes e comentaremos algunhas. Algunhas das máis comuns son a psoriase, por exemplo, ou tamén a esclerose múltiple, que sí que falaremos nela nesta lección. Entón, o primeiro que tendes aquí é o concepto de autoinmunidade. Entón, se vos fixades aí, vos tedes o libro de diante, o vades marcando, vades subrayando, que é cando o noso sistema inmunitario, que vos acabo de decir, fabrica anticorpos contra elementos do propio organismo. Entón, ahora está entrando Gallego, vamos a decirle hola al Gallego. ¡Hola, Gallego! Gallego, te queremos. Veña, estamos no libro empezando a unidade 20, ¿vale? Na página 430. Entón, aí, con o concepto de autoinmunidade, o subrayades, acabo de explicálo, que cando fabricamos anticorpos en contra de elementos do noso propio organismo. Bueno, entón, vos dice que eses anticorpos que fabricamos contra o noso propio corpo se chaman autoanticorpos. E que en ela interveñen abundantes linfocitos que se chaman autorreactivos, que son os linfocitos, vamos a decir, equivocados, non? Porque o que están facendo é recoñecer as nosas propias estructuras como se foran antíxenos. De aí nada máis. Entón, vedes aquí que na resposta autoimunitaria as moléculas que son capaces de desencadear esta resposta autoimune se chaman autoantíxenos. Como vedes, isto é moi faciliño, non? O concepto de autoimunidade, penso que non hai ningún problema. Aquí, no fondo da folla, tendes un concepto que é mimetismo molecular. Non sei se vos acordades, no reino animal, hai moitos animais que se mimetizan, non? Para pasar desapercibidos, para ocultarse. O millor, teñen o color parecido a unha rama ou unha folla para ocultarse, non? Entón, é algo similar. Entón, nos dice aquí que moitas bacterias e virus, ás veces, estes microorganismos, pois desenvolven estrategias para ocultarse, digamos, estrategias para formar complexos moleculares que se parezcan os do animal que están infectando. Entón, así, de alguna forma, están como infectando e pasan máis desapercibidos. Entón, que sepades o que significa eso de mimetismo molecular. A ver, hasta aquí, autoinmunidade, concepto de mimetismo molecular. Algúna dúbida? No. No, vale. No. Perfecto. No. Seguimos falando de outro fallo, de outra anomalía inmunitaria, que é a hipersensibilidade. Entón, nas páxinas seguintes, na 431, pois ten o título. Enfermidades de autoinmunidade débense a erros no sistema inmunitario. Claro, xa sabemos, acabamos de decir que se deben a que o noso sistema inmunitario se confunde. Pero, ademais, aparece aí en negrita unha palabra que é hipersensibilidade, non? A hipersensibilidade son as alerxias. E vos lo explico
primero un lenguaje así máis coloquial para que entendades. Cando, se nos imaginamos que temos un coche e que ten unha alarma, se esos coches son, esa alarma é moi sensible, home, unha cousa é que intente roubar ese coche, pero outra cousa é que tú te roces. Se pasas ao lado do coche con abrigo e salta a alarma, pedimos tamén este coche que é sensible. Bueno, pois ahora imaginademos o noso corpo. Hai un montón de partículas que entran no corpo e que son inofensivas para a maioría da población, o polen mesmo. Pero que pasa? Que naquelas persoas que son hipersensibles, que o seu sistema inmunitario é demasiado, funciona demasiado ben, e pasalle como ao coche, ante unha mínima cantidade de algo que debería de ser inofensivo, o noso sistema inmunitario actívase. Empeza a desencadear pois, as barreiras primarias e secundarias, empeza a estornudar, a toser, a porse a por, a pel de color vermello, a doerche, a chorar os ollos, empezanse a activar as barreiras. Eso é unha alerxia, unha hipersensibilidade, é un fallo do noso sistema inmunitario. Entón, aquí vos fala deso, ou empeza dicindo que as reaccións inmunitarias teñen o objetivo de eliminar os antígenos extraños, claro, teñen o objetivo de eliminar os que nos invaden, sin perjudicarnos a nós. Pero a veces, en ocasións, pode haber algún problema, e este dano nos tecidos pode se deber a unha acción excesiva do sistema inmunitario. É o que lle chaman hipersensibilidade, que é o que nos comúnmente decimos alerxias. Vale? Ou tamén a un defecto no sistema inmune, a autoinmunidade. Entón, son as dúas anomalías principais que ten o sistema inmunitario. A hipersensibilidade ou alerxias e a autoinmunidade. Ben, entón, cales son as principales enfermidades de autoinmunidade? Pois vainos a falar da esclerose múltiple. Bueno, tendes un cuadro aquí á dereita, en verde, que cita vos as principales enfermedades autoimune. Esclerose múltiple, o lupus, psoriase, enfermedades máis graves da tiroide, enfermedades de Addison, das glándulas suprarrenais, anemias, artrite, reumatoide, bastante frecuente, artrite reumatoide, diabetes, subenil. Bueno, pero sobre todo as máis frecuentes quizás sean as tres primeiras. E artrite reumatoide, esclerosis o lupus e as psoriasis, as máis coñecidas. Entón, vamos a falar un pouco da psoriase porque isto vos vai a sonar de cursos anteriores. Cando en terceiro da ESO estudiábamos a estrutura da neurona, lembrades, se non volo a... Lembro eu que falábamos da mielina. A mielina é un fosfolípido que está cubrindo o axón das neuronas. Este fosfolípido é sintetizado para as células de Schwann, que son células gliales, células nerviosas que axudan a neurona. Mais ou menos vos acordades un pouco, sí ou non? Sí. Pois coitademe o son, o que vos estou dicindo agora. Sí, suena. Sí. Bueno, pois, para situarnos, non? Entón, nos temos, a neurona é a célula protagonista do sistema nervioso, pero non é a única. Hai outras células nerviosas que se chaman células gliales, dentro delas están as células de Schwann, que fabrican mielina. Esa mielina está recubrindo o axón non en todas as neuronas, pero en moitas, na maioría. Cando unha neurona ten mielina, isto é fantástico para o sistema nervioso e para nós, porque o impulso nervioso vai a saltos. É decir, nas zonas onde hai mielina, non se transmite o impulso nervioso, solo nos nódulos de Ranvier. Entón, eso fai que a transmisión do impulso nervioso sexa máis rápida, porque fan así, pam, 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 e recorren a neurona. Se non hai mielina, o impulso nervioso ten que recorrer todo a membrana do axón e é máis lento. Cando nos temos a mielina normal, pois moi ben. Pero se unha persoa desencadea a esclerose múltiple, que é unha enfermidade que se suele identificar nos que a padecen, cerca dos 30 anos, entre os 25 e os 30 anos. O que fai é que ten unha enfermedade autoimune. Os seus linfocitos se pensan que a mielina é un antígeno extraño e empezan a degradar. Entón, cando se quedan sin mielina, eso ralentiza todos os movimentos. Dependendo a que las zonas que esté afectando das neuronas, pues poden ter dificultades para mover as pernas, os brazos, para ver, para falar, depende onde afecte. Ben, entón vos fala desto,
de unha enfermedade autoimune máis coñecida, a esclerose múltiple, é unha enfermedade que non se contaxia, porque é dun fallo inmunitario, probablemente é unha enfermedade xenética, que afecta a sustancia blanca do sistema nervioso central. Entón, aquí o que vos acabo de explicar, o podedes ler, pero o que fai, vos dice aí que autoantíxenos situados na vaina da mielina son atacados por autoanticorpos e por macrófagos, polo que o axón quedase sin mielina, vale? Queda desprovisto de mielina. Entón, isto repercute ralentizando a transmisión do impulso nervioso que é o que vos acabo de contar, cas miñas palabras para que o entendades mellor. E xenera disfuncións neurolóxicas. Entón, de aí xa está, desmielinización e pérdida de mielina, o que causa esclerose múltiple que é a enfermedade autoimune na que nos vamos a centrar. Estamos entón falando nestas dúas páxinas da autoimmunidade. Citamos a hipersensibilidade, pero ahora vamos a continuar co das alerxias. A ver, alguna duda da esclerose? No. Bueno, pois ahora centrámonos na outra anomalía. Na outra anomalía que vos apuntaba cando vos expliquei a alarma do coche, para que vos, eso non mo poñades en ningún lado, pero bueno, para que os sentades mellor. Entón, vamos a hablar desta outra anomalía do sistema inmunitario, que son as alerxias, a hipersensibilidade, esa reacción exagerada que ten o noso sistema inmunitario. Entón, o tendes aquí nestas dúas páxinas, 432 e 33. Vamos a ir solo a esencia de que hai que saber o que é a hipersensibilidade e que pode haber unha hipersensibilidade de dous tipos, unha inmediata e outra retardada. Entón, máis ou menos isto a mellor xa vos sona, non? Cando, por exemplo, dicen, ah, porque é alérgico ás avispas ou ás abellas. A primeira vez que che pican non pasa nada, pero a segunda vez, bueno, depende un pouco, non, do tipo de alerxia que teñas, pero en xeral, ao mellor na primeira, no primer contacto co alérxeno non se manifesta e no segundo xa se pode producir hasta un choque anafiláctico. O comentamos agora. Entón, tendes aí, primeiro concepto de hipersensibilidade, os subrayades, é a reacción excesiva do sistema inmunitario dun animal ante un antíxeno que sería inocuo ou pouco perigoso para calquera outra persoa. Coñécese tamén como alerxias e o antíxeno é o que lle chamamos alérxeno. Seguro que moitos de vos tendes alerxia a algo, eu tamén son un pouco alérxica, afectame conjuntivites ou nestas... Perdona, Bea, eu non te escucho. Cantos hai alérxicos aquí? Nadie ten ninguna alerxia? Espera, que aviso. Nadie? Yo. No. Todos aquellos que tienen alergia. Bueno, yo es que no me hice las pruebas, no lo sé. Yo al polen y a los avispos. Ah, vale. ¿Quién dijo eso, Nerea? No, Nerea, al polen y al polvo. ¿Quién dijo al polen y a las avispas? Yo. ¿Quién es yo? ¿Qué? Andrea. Es que no. Andrea. Andrea, Andrea. Vale. Es que hay algunos que tenéis la cámara activada, pero otros no. Y las voces a veces me cuesta más distinguirlas, vale. Pues hay que tener cuidado, claro. De todas maneras, se vos fan las pruebas, xa vos están descartando, se están diciendo que vos sois. A mí no me hicieron pruebas porque cuando se me manifestó alergia, xa era mayor, xa debieron de pensar que no era preciso vacunarme. De todas las maneras, estás incorporando gándara. De todas esas maneras, es importante ter precaucións, non? Seguro que vos que tomades antihistamínicos, non? Más o menos. No. Bueno, pues ahora falaremos tamén deses antihistamínicos. Non sei se vos acordades que cando expliquei a reacción da inflamación, falei de que cando un tecido estaba lesionado, estaba invadido por un antíxeno, as células liberaban sustancias como histamina, serotonina, para avisar que dende o sangue foran axudar, non, os glóbulos blancos. Entón, cando un tecido detecta a entrada dun alérxeno, o que fai é eso, liberar histamina, serotonina, sustancias que alerten o sistema inmunitario e que empecen a defendernos. Justamente como os que temos algún tipo de alerxia o noso sistema inmunitario é moi exagerado, o que nos dan é
antihistamínicos. Es decir, que no liberemos esa histamina o que bloqueemos a liberación da histamina para que non avisemos aos linfocitos B. De aí ven o término antihistamínico. Ir en contra de esas sustancias que están alertando o no plasma sanguíneo, no sangue, que fan que os glóbulos blancos empecen a activar a resposta inmunitaria, co fin de frenar esa resposta, vale? Bueno, pues aí tendes o que é hipersensibilidade, o concepto de alerxia e de alerxia. Entonces, ahora comentamos o que significa unha hipersensibilidade inmediata ou retardada. Inmediata é cando estás, aí vos lo explica, o máis mínimo contacto co alérxeno, xa se empeza a desencadear unha resposta inmunitaria exagerada. Entón, pois pode ser que directamente, bueno, aquí xa vos pon algúns síntomas, non? Urticaria, rubiamento, pruído, rinitis, náuseas, vómitos, dor abdominal, hipertensión, taquicardia, broncoespasmo, depende de que tipo de alerxia, pero que xa se empeza a manifestar desde o primeiro momento, non? Entón, isto, non sei se a vos pasa, pero hai personas que mellor teñen alerxia a un alimento. Esa alerxia xa se produce, ten alerxia ao marisco, xa lle está comendo marisco ou está en contacto con él, e xa lle empezan a salir ronchas, urticarias, e hai que ter moito cuidado porque a veces os alérxenos van a producir inflamación aquí na garganta, entonces cando a larinxe se inflama pode producir unha situación de asfixia. Entonces cando esas persoas que teñen alerxia empezan a notar que teñen ganas de toser, carraspeo, dificultade respiratoria, teñen que ir de inmediato a unha ausencia para que lle metan unha inyección forte de antihistamínicos que suelen ser corticoides ou adrenalina ou así. Algún de vos ten que levar algunha inyección de adrenalina con eles? Hai persoas que teñen alerxia, aos que decía Andrea que tiña alerxia a avispas, ou ahora, o ano pasado, cas velutinas, había, pois, claro, a cantidad de veneno que inyectaban, e co grandes que eran, era moito maior e producían reaccións que podía a xente morrer. Entón, a xente tiña moito medo, os alérxicos, e moitos levaban con eles esa inyección para anular os efectos. Bueno, simplemente saber o que é hipersensibilidade inmediata e cal é a retardada. A retardada é a que non se manifesta no momento. Entón, aí vos pon na foto, fixadevos, o avispa, non unha abella, e dice, os efectos dunha picadura de abella nunha persoa hipersensible van desde erupcións cutáneas, vómitos, mareos, hinchazón de labios, lingua e larinxe. Este é o problema da larinxe, que é cando te podes asfixiar, constricción de vías respiratorias, dilatación de vasos sanguíneos e ataques ao corazón. Entón, claro, moitas veces poden causar a morte. O choque anafiláctico é iso. Anafilase é cando esa reacción hipersensibilidade de esa reacción alérxica é tan forte que pode levarnos a morte con estos efectos que vos pon aquí no segundo párrafo, que son máis ou menos os que están debaixo da foto. A hipersensibilidade retardada suelese manifestar varias horas ou incluso días despois de exposición ao alérxeno. Entón, vos explica o método, pero que non entra no temario, non hai por que saber como están actuando aí os linfocitos. Sí, debemos de saber que esta inmunidade retardada se emprega na prova da tuberculina, cando o bacilo de Koch, que é o que produce a tuberculose, pois temos unha prova que nos permite saber se somos sensibles ou non a esa bacteria. Entón, ese bacilo, esa bacteria que produce a enfermedade de tuberculose, cando se fai a prova de que, por certo, é endémica de Galicia, é posible que moitos de nós estuveramos expostos ou en contacto con ese bacilo, inda que non padeceramos a enfermidade. Entón, se utiliza unha prova de diagnóstico que é a prova da tuberculina. Ora, imaginadevos que hai unha persoa na universidade ou nun centro de traballo, nun colexio, que estuvo en contacto con un tuberculoso. E o médico lle di que ten que notificalo. Entón, o que fan é que ven unha unidade, pasou hai anos no colexio, non sei se vos acordades. ¿Vos acordades? Sí. Que viñeran a facer unhas probas da tuberculina. Yeah. No. Estabades vos en terceiro da ESO?
¿Alguno le hicieron la prueba de tuberculina? No. Los que estáis aquí en el cole. Según ustedes. Bueno, pues fue por, no me acuerdo el nombre del niño. ¿Os acordáis de un niño que era muy buen portero? Bueno, pues él estaba en tercero de la ESO y estuviera en contacto en su casa con una persona que tenía tuberculosis. Entonces, por protocolo, no a todo el colegio, solo a las personas que estaban en su clase o que habían tenido un contacto directo con ese niño, porque aunque él le estaba bien, podía a lo mejor haber transmitido ese bacilo. Entonces, bueno, estaba todo el mundo normal, todos los niños normales. Algún profesor, algún adulto, había dado positivo a la prueba de la tuberculina, lo que no quiere decir que tengas la tuberculosis. Lo que se hace es que la prueba de tuberculina, pues, te ponen ahí pues, una especie inoculan una cantidad muy pequeñita del bacilo y tienes que esperar unos días, no se ve inmediato, que es lo que el ejemplo que hablamos aquí de la respuesta retardada, ¿no? Entonces os pone esto como un ejemplo. Este fenómeno utilízase para diagnóstico de una infección tuberculosa. El resultado de la prueba de tuberculina pone de manifiesto un estado de hipersensibilidad del organismo frente a las proteínas de esa bacteria, el bacilo de la tuberculosis, que se adquieren después de una infección producida por el bacilo. Tarda unos días en ver la reacción. Entonces, iban o puñan a inyección, pasar dos o tres días, viñan a mirar si había, qué tipo de reacción había en el brazo. Si había una reacción positiva, pues era que estuviera en contacto con ese bacilo, que no quiere decir que se desencadeara enfermedades. O que recomendaban era después una placa torácica para saber si había alguna infección y bueno, que no hubo nadie que padeciera enfermedad. Entonces es posible que diéramos positivos cualquiera a esa prueba y que no desenvolvamos. Pero que de todas maneras, que una aplicación que tenga este proceso de hipersensibilidad retardado a contagio con antígeno. Vamos a continuar falando dos defectos del sistema inmunitario. Entonces, nos podemos ter unos defectos cos que nacemos, podemos herdar esas enfermedades autoinmunes o esa hipersensibilidad, pues esos problemas pueden ser congénitos o podemos adquirirlos a lo largo de nuestra vida. Entonces, esa inmunodeficiencia o esa capacidad de esa incapacidad, esos errores que ten o sistema inmunitario para loitar contra los antígenos pueden ser de carácter genéticos, hereditarios, o si no, que os adquiriéramos a lo largo de nuestra vida. Entonces, vamos a diferenciar la inmunidad de congénita de adquirida. Cuando tú tienes una enfermedad de un defecto inmunitario congénito, se considera también inmunodeficiencia primaria, de una anomalía que naces con ella, ¿no? De tipo hereditario. Puede ser defectos en los linfocitos B, problemas en los linfocitos T, errores en la síntesis de las proteínas complemento. Falamos otro día que el sistema complemento eran una veintena de proteínas plasmáticas que se activaban con reacción antígeno-anticorpo. Bueno, o que teníamos algún problema no desenvolvimiento de los órganos linfoides. Pero después hay un problema inmunitario, una inmunodeficiencia adquirida que nos puede surgir, pues, por ejemplo, por infecciones. Entonces, pues o caso máis representativo é as infecciones por VIH, que o que fan é destruir todo o sistema inmunitario. Por eso temos que estudiar nesta lección o acción do VIH a SIDA, ¿no? Que é unha enfermidade que é síndrome de inmunodeficiencia adquirida. Entón, o propio nombre xa é isto, inmunodeficiencia adquirida. Esa é a máis representativa. Pero despois hai outras. Podemos ter un... pois non sei, vos sonará o virus, como se chamaba o nome, non me acordo, da enfermedade do obeso, a mononucleosis. A mononucleosis vírica a produce un virus e soe afectar aos órganos linfoides. Entón, é fácil que se inflame o bazo, que se inflamen os ganglios linfáticos. Bueno, se chaman enfermedade do obeso porque a mononucleosis se transmite na saliva. Bueno, non é moi grave, pero en algunha ocasión teñen que ingresar as persoas e darlle reposo e vigilar un pouco porque afecta os órganos linfoides e a inmunidade. Pero é moito máis grave o VIH. Entón, saber o que é a inmunodeficiencia congénita
o a qué puede afectar, efectos en los linfocitos, desenvolvimiento anómalo de los órganos linfoides, dificultades en la síntesis de las proteínas del sistema complemento, y ahora inmunidad adquirida o secundaria, pues que esta es que eso, a que vamos adquiriendo a lo largo de nuestra vida, ¿no? De aquí, desde hablar pues, de las leucemias y del virus de la SIDA, que es lo que vamos a estudiar. Mirad, ¿hasta aquí de alguna duda de esta teoría? Está bien. No, todo bien. Vale, mirad, o que vamos a hacer ahora es que vos voy a contar solo qué o VIH. En la clase de mañana vamos a ver el vídeo junto, o VIH, ¿vale? Y voy a compartir una entrada de blog o vídeo y alguna animación, algún debuso con ciclo reproductor de VIH, que sí que hay que saberlo, ¿vale? O primero que vos voy a decir ahora, vamos a rematar a clase de hoy aquí, es que o VIH es un retrovirus. Entonces, cuando facíades o esquema do dogma da biología molecular o flujo de información genética, que algunos me mandaste de estos días en algún examen de selectivo, bueno, poca gente, pero algunos, o mandaste, e vos corregía siempre que faltaba o trazo discontinuo, ¿vos acordades? Hay que poner que el ADN se puede replicar, se puede transcribir, se puede después o ARN traducir, y había que poner a flecha al revés, a transcripción inversa, que solo afán o retrovirus. Entonces, ¿qué es o VIH? Es un virus de ARN, ¿vale? Es un virus que como ácido nucleico ten ARN. Fijaremos que los bacteriófagos, los que vimos en las lecciones anteriores, do ciclo lítico, el isogénico, eran virus de ADN, pero los primeros que vamos a ver ahora estudiar de ARN van a ser virus de gripe, que es un virus de ARN, que pertenece a los coronavirus, y también o VIH, que también es un virus de ARN. Pero de estos dos, retrovirus solo es o VIH, que fai a transcripción o revés. Entonces, a clase de hoy vamos a rematar aquí. Mañana os voy a explicar todo lo que tiene que ver con VIH y con SIDA, y vamos a rematar la lección. ¿Vale? Obades, por favor, ide estudiando. Si a vos dicen que no estoy pondo ejercicios, pero porque tendes que estudiar los temas dos microorganismos y la inmunidad. Os voy a compartir también una lista de reproducción que es con explicaciones de genética. Estuve explicando en cuarto de ESO problemas de genética desde el principio. Entonces, por ejemplo, Gándara, que otro día en un correo que me mandaste sí. Decías que tenías problemas sí. Para contestar un problema, pues voy a compartir a todos en el blog a lista de reproducción con vídeos feitos por mí, donde resuelvo problemas y vedes cómo se resuelven. Por ejemplo, hoy subí cómo se resuelven problemas de dos genes. Y ahí se te explica muy despacito, entonces os aconsejo que llevotedes una ollada, sobre todo los que tendes alguna dificultad a la hora de resolverlos. ¿Vale? Por último, felicitaros a todos los que me mandasteis actividades para ciencias medioambientales de EducaPlay para el Festival del Libro. Entonces, ahora mismo no tengo lista aquí de todos, pero van a publicar en el blog de festival las vuestras actividades. Sé que mandasteis pues, a mayoría. Ángel mandó, Gallego, Iker, Gemma, a ver, decidme, más, los que no tengo la lista aquí, no me acuerdo. Carlos, ¿quién más? Raúl, que mandó también un pasapalabra. Bueno, no recuerdo si algún más mandó, no citeos un nombre, pero me perdoades, algún más mandó, no nombré. Bueno, yo tengo ahí no correo todo, pero ahora mismo de memoria, simplemente que sepades que son unas actividades chulísimas. Ah, bueno, Gallego, pues hechos un rosco complicado, ¿eh? Yo todas esas actividades que me iban mandando, así iba haciendo. Pero o rosco de pasapalabras de Adrián Gallego me fue imposible. Bueno, no sé. Pero bueno, está bien que haya de todo. Tiene que haber cosas más fáciles y menos fáciles. Antía, tú no me mandaches, o sí, no recuerdo. Pero a tu herma sí, me mandó también una actividad. Pero tú pienso que no recuerdo. No, yo no. No, lo acabé. Pues, no pasa nada. Ahora es que mandaste de Shas Mandei para el festival, vos podéis hacer actividades igual para ciencias medioambientales de otro tipo. Estamos. Las que hacemos siempre, relacionadas con materia, que hubo, teño en cuenta exactamente igual.
Bueno, pues nada, deixamos hasta mañá que continuamos co VIH, ¿vale? Bueno, un abrazo, hasta mañá. Chao. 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 Chao.